Dende hoxe ata o vindeiro 15 de setembro, a Oficina de Turismo de Noia, emprazada nos baixos do renovado edificio Casino, estará operativa. O seu horario será de luns a domingo de 9:30 da mañá a 3 da tarde. Durante este tempo estará atendida por dúas técnicas, unha contratada por Noia Histórica, cunha subvención do Concello, e outra grazas a unha achega da Deputación da Coruña para este fin. Que ten como novedade máis salientable o cambio de ubicación da Oficina de Turismo, que pasa a estar no antigo e novo edificio do Casino, que tan ben se rehabilitou nas últimas datas. Estará aberto todos os días da semana para darlle servicio aos turistas que acceden á nosa localidade e facilitarlle pois a súa visita e o acceso a todos os servicios que o noso Concello ofrece. O ano pasado pasaron máis de 5.000 persoas por esta oficina de turismo, donde todos levan unha información non só de Noia, sino tamén da comarca. Temos claro que o turismo hai que velo dunha forma comarcal, e de feito este edificio rehabilitouse a través dunha axuda que contemplaba como prioridade que fora unha oficina comarcal. Concello e Noia Histórica aproveitaron tamén a ocasión para presentar as visitas guiadas, unha iniciativa que dende hai anos ven funcionando con éxito na localidade e que volverá a desenvolverse a partir do próximo luns durante os meses de xullo e agosto. Como todos os anos, vamos xa polo 9º ano, se non lembro mal, as visitas guiadas, que este ano aumentanse nun día, pasan a ser xoves, venres e sábados, que son realizadas pola técnico de turismo Iria, que parten todos desde esta ubicación, na que empezamos a partir do luns, a xente pódese anotar xa. O número de prazas está limitado a 15 persoas, para así cumprir estritamente coas medidas de protección fronte á COVID-19. Como a novidade este ano é que pasarán a ser gratuitas. Ata de agora tiñan un custe de 2 euros, recuperables ao consumir ou mercar nos propios negocios da vila.